Comecei a publicar no ano 2014 co libro de relatos salseiros extraídos dun blog que tuve uns anos antes, o 2014. No 2015 publico Cheixos, no 2017 Charamuscas, o 29 de diciembre do 2020 Como a roda no muiño. Todo está publicado en edición Sembora. E agora vou pasar a lervos un pouquiño do que escribín como exemplo. En principio vou vos ler un pequeno relato do libro de relatos Charamuscas que se titula O Nevoeiro. Os tres primeiros libros, tanto Salseiros como Xeixos como Charamuscas, son relatiños cortos, relatos. En cambio, Como a roda no muiño xa é unha novela, tamén delimitada así, digamos, distribuída en pequenos relatos, e depois vou vos ler tamén unha pequena parte. Vou empezar con Charamuscas, co relato titulado O Nevoeiro. Pareceume raro que, sendo como era, unha das mellores tardes de principio de setembro, co mar en calma e sen unha brisa de vento, non houbese ningunha chalana pescando luras. Despois de ver tal cousa, foi cando me decatei que ese día tampouco tocou a campá chamando a rosario das 8 da tarde. Pasaba das 8, cando vin pasar a Lola do Ruso co seu home con cada a súa banqueta na man. E non foron os únicos. Pouco a pouco foron baixando cara ao porto case todos os veciños. Todos levaban algo onde poder sentar. Había máis de 40 anos que non vía algo parecido. Había máis de 40 anos que a xente xa non tiña que levar asento para ir ao circo ou ao cinema ou ver unha comedia, que era como lle chamábamos antes a un espectáculo familiar que percorría as vilas. Había sempre payasos, equilibrista, un número de cancións e tamén uns cans amaestrados. No descanso sorteaban unha botella de ponche ou anís cunhas tiras de números. Ao acabar, pasaban un prato para que a xente botase dentro o que quixese. Pouca cousa. E tiñan que estar moi atentos ao prato. Eran outros tempos. Por iso me extrañou aquel desfile de banquetas con xente. Algo pasaba e eu non sabía o que. Cando baixei a rúa, vin a Sergio do Requenique e pregunteille a donde ia ca banqueta. Cando mo dixo, entendino todo. Entendín por que ninguén fora pescar luras, por que se suspendera o rosario e por que tendas e bares estaban pechados. Volvín a casa e collín tamén unha banqueta. Cando cheguei á esplanada do porto xa estaba ali a vila inteira. Tiven que poñer o tallo e subirme cos pés enriba del se quería ver algo. Lola do Ruso e o seu home estaban en primeira liña. Sempre son os primeiros para todo. Tanto no autobús de liña como cando van de excursión a Benidorm, sempre ocupan os asentos de diante. Lola marease, di o seu home. Para ser os primeiros en coller vez no médico, para vacinarse da gripe, levántanse ás 4 da mañá. Por iso hoxe tamén foron os primeiros en coller o sitio para ver o espectáculo. Eu fun o último en chegar, pero aínda estando lonxe do escenario onde se ia representar o evento, non me movín ata que rematou todo. Sabía que, desde que recortaron as cotas de pesca do cerco, a moitos barcos non lles foi moi ben e que o Alibaba, de Xaquín da Escamuda, era dos peor parados no reparto. Pero o que non sabía era que Xaquín decidire deixar o mar para sempre. Iso foi o que nos dixo tan pronto saíu do camión que antes tiña para transportar o peixe e que agora, cun novo rótulo que poñía Los Corvini, usaba como camarino para el e para toda a súa familia. Díxenos que despois de que o banco lle embargase o barco, tanto el como a súa muller Daniela, a súa filla Patricia e o seu fillo Máximo tomaban o rumbo da farándula e abandonaban o mar definitivamente. Aclarado isto, Xaquín explicou que se chamaban Los Corvini na honra de seu avó, o Corvo, e que o escribía en italiano por razóns de publicidade. Entendémolo ben, as dúas cousas. A segunda estaba clara e a primeira moito máis. Todos coñecíamos a fama do seu avó como equilibrista.
Ninguén se explicaba como era que aquel vello puidese chegar enteiro á súa casa desde a taberna dando aqueles bandazos e sen caer nunca, despois de beber 2 ou 3 litros de caña de ervas. Todos os días. Tamén nos dixo que o desculpásemos por ter que berrar desa maneira. Aínda non gañaran para un altofalante e ao ter de motor o motor do camión acendido para dar electricidade ao espectáculo era a única maneira que el sabía para facer soir. Iso tamén o entendemos. E avisounos que nos preparásemos porque ia empezar a función. Lola do Ruso foi a primeira en aplaudir e todos fomos detrás dela. Pasaron 2 minutos antes de que Xaquín volvese a sair. Desta vez levaba posta unha chistera, unha chaqueta de traxe de peido libre, unhas botas negras de ir ao mar e na man dereita un látego. Estalouno 2 ou 3 veces e presentou aos artistas. El chamábase Don Giovanni Corvini. Entre outros números nos que participaba, o principal era o de domador. Atrás del presentou o seu fillo Máximo, que pasou a chamarse Gigi, pronunciado Gigi. Ia ser o equilibrista. A filla presentouno como Perlita do Norte. A parte de cantar, realizaría poses cando seu pai e seu irmán actuasen. A muller nin a nomeou. Polo que vimos despois, foi a que máis traballou dos Corvini. Xa o era, sendo escamuda. Ela encargábase de poñer a música no aparato do camión, de vender os boletos, de ter a roupa preparada, de tocar o redobre do tambor cando a tensión do espectáculo demandaba, e era protagonista dun número inédito. Outros estalos de látego e todos se retiraron detrás da manta que servía de pano. Tiña esbuxado un príncipe hindú lanceando un tigre de Bengala desde un elefante. Volveu a aplaudir Lola e todos aplaudimos atrás dela. Xingrou o látego e do camión saíu Gigi vestido cun pixama de Spiderman. Sabíamos todos que era o seu pixama porque o tiñamos visto con el moitas noites en que seu pai o levantaba da cama para que lle fose comprar o tabaco á taberna. O do látego sempre se lle dou ben a Don Giovanni. Gigi explicounos a todos que, por causa de que o banco se lle quedara tamén cos aparellos do cerco, estaban sen rede de seguridade e que tiña que cambiar o número de equilibrismo no que andaba por unha corda a 3 metros de altura, por outro nese mesmo treito, pero palmeando cas mans. Escoitáronse os murmurios e cando Lola aplaudiu, só foi atrás dela o seu home. Gigi amarrou un chicote entre o camión e unha árbore que había nun extremo da praza e despois ia empezar o número. Primeiro escoitouse o redobre. Non era de tambor. Era un caldeiro virado que Patricia aguantaba entre as pernas e que tocaba con tanto ritmo como a Ringo Starr. Coa tensión causada por aquel redoble, a todos nos pareceu que Gigi dubidaba un pouco antes de acometer o reto. Cando se escoitou o látego detrás do tigre, Gigi saltou como un gato e agarrouse ao chicote. Nese momento, pareceu Spiderman. Pero cando levaba 3 palmeos, os pés xa lle tocaban no chan. A corda estaba a pouca altura, algo frouxa e era moi elástica. Suspendeuse o número e Don Giovanni volveuse a desculpar e a cagarse nos bancos. Se queríamos ver o número de equilibrista, íamos ter que esperar para a seguinte tempada, cando a empresa xa estivese saneada e puidesen comprar un cable de arame con tensores e unha rede. Do fillo non dixo nada. Desta vez aplaudimos todos, iso sí, despois de que Lola empezara. Despois saíu Perlita vestida cun traxe longo con abelorios algo gastado. A todos nos pareceu o mesmo que levaba sempre súa nai o día do Carme. No aparato de música que tiña o camión, escoitáronse os primeiros acordes da canción de Juan Gabriel, Así fue. Cantouna ben, aínda que algo desafinada e sen compás. Non tiña rematada a canción cando se escoitou o aplauso da súa nai que estaba axexando asomada detrás do elefante. Lola mirou para o seu home como se fose culpa súa que ela non aplaudise a primeira. Todos poidamos escoitar no medio dos aplausos algúns adxectivos descalificativos que Lola lle dirixiu. Xa Perlita marchaba con inclinacións de agradecemento cando María do Pozo chamou por ela. María é que máis cartos ten no banco. Cando a chamou, todos, mesmo Perlita, pensamos que a ia premiar cun donativo. Lonxe de dar, María quitou.
Empezou tirándolle dun fío solto que colgaba do costado do vestido e acabou por desfacerlle o vestido inteiro. Perlita quedou no escenario como dous e trouxo ao mundo, chorando. Por baixo xa levaba o traxe de bailarina para o seguinte número, pero co desgusto, Perlita non estaba en condicións de bailar el vals de las mariposas. Desculpouse e retirouse detrás do príncipe hindú. A Dani e Daniel escoitámoslo igual. Tamén escoitamos varios estalos do látego dentro do camión. Tan pronto remotou de bailar a canción o patriarca dos Corvini, mandou tocar redobre no tambor. Anunciounos que por ser veciños seus íamos ter o privilexio de ver unha primicia mundial. Tiña guardada para cando debutase en Coney Island, na súa próxima xira americana. Pero antes, a empresa Corvini ia proceder a un sorteo dunha botella de anís La Toledana e agradeceunos a todos a colaboración. Gille e Perlita saíron do camión e percorreron o semicírculo coas tiras dos números nas mans. Para nada, aquí a ninguén lle gusta o anís. Menos o de La Toledana, menos o de La Toledana. Ninguén comprou un número. O látigo xingrou 7 ou 8 veces e pareceunos oír ouvear o can. Polo visto o cadelo era o único que lle levantaba a voz a don Giovanni. Naquel momento eu pensei que a primicia era a que víamos case todos os días cando Xaquín chegaba ao mar. Do mar. Cando tiraba un cabo a terra, o can, chamado Coral, facía el só un as de guía e encapillaba no norei do peirao. A verdade é que en Coney Island ese can podía dar moitos cartos, mesmo que fose de amarrador no porto deportivo. Pero non era o can, era outro animal, la mujer congra. Fora capturado ao cerco nunha noite de tormenta no medio dun xarabal de Sardiña e nos 3 meses que levaba en terra xa aprendera a falar galego. Gille e Perlita sacaron de detrás do pano un contenedor do lixo cunha caixa en riba. Soubemos ao instante, porque desta vez non houbera redobre de tambor. Na caixa ía un congro de 20 kilos morto e por un furado na tapa do contenedor asomaba unha cabeza cunha careta de vella. Se non vías ben ou estabas moi longe, xa te podías pensar que aquela cabeza pertenecía ao congro, pero todos sabíamos que aquela cabeza era de Daniela. Só estando xordo non coñecerías a voz dela cando lle contestou a don Giovanni que o que máis lle sabían eran as sardiñas crúas e as patacas á tilla. A xente do meu lado falou algo de que ao congro lle cheiraba algo ao lento anís. A min, con estar na última fileira, tamén me pareceu. Algo debeu de haber porque a cabeza de la mujer congra quedou afociñada na tapa do contenedor. Nin o escoitando latejazos xingrar cerca das orellas espertou. Sacaron un monstro e don Giovanni volveuse a cagar nos bancos e na escaseza de sardiña para alimentar esa pobre fera mariña que sucumbiu de debilidade. Alguén do público suxeriu que ben podría rifar o congro, pero sen cabeza, xa que pouco se lle aproveitaba. 3 latejazos despois volvía a sair Perlita e Gille coas tiras dos números nas mans. Vendéronas todas e rifaron o congro, sen cabeza. Pediron unha man inocente para sacar o número do saco. O único que se presentou foi o director do banco. Don Giovanni e Xaquín dixéronlle que era mellor que quedase onde estaba ata que pedira voluntarios para o lanzamento de puñais. Sen máis, chamou por Coral. Todos estivemos de acordo e aplaudimos. En mala hora. Todos sabíamos que Coral era o máis listo da casa e que sabía facer nós e amarrar cabos a terra. O que non sabíamos era que coñecía os números. Sacou o 342, o único que mercara don Giovanni para animar a venda das rifas. Ese cá non ten prezo. Rematada a rifa, anunciáronse que, por estar indisposto un dos payasos, quedaba suspendido a súa representación xunto cos redobles de tambor. Desexoulle unha pronta recuperación, deu un latejazos no aire e cagouse na Toledana. Aquí só aplaudiu Lola. Cando acabou de aplaudir, notificounos que acababa de recibir un león anano do deserto do Gobi e que intentaría domalo diante de todos nós. O león ouveaba. Viña sendo o Coral cunha estacha de barco esfiañada arredor do pescozo. Don Giovanni chamoulle Simba e ordenoulle que saltara polo aro de hula hoop da filla. Levantaba a man esquerda mentres que coa dereita xingraba o látego. Nin Coral nin Simba saltaron. Cando o látego lle subiu polo fociño,
Non solvemos cal dos dous foi o que se botou a don Giovanni. Tivo que saírlle e sacarllo de enriba. Pouco faltou para o que Can fixese co látigo un nó corredizo e o botase ao pescozo do patriarca Corvini. Fose Escamudo ou Corvini, o Can era o único que non pasaba polo aro. Entre Perlita e Gigi meteron a rastro a don Giovanni detrás da lanza e do tigre. Ningún dos dous fillos estaba autorizado para presentar, polo que seu pai berrou desde dentro do camión que, por indisposición do domador, quedaba suspendido o número que remataba a función. A empresa Corvini agradecía a asistencia e a nosa colaboración monetaria voluntaria nos pratos que tanto a Sempar, Perlita como Valente Gigi pasarían entre o público asistente. Non estaba acabando de dicirnos todo iso cando tanto Lola como o seu home xa estaban varios metros por detrás de min. Marchaban. Sempre son os primeiros. Iso nunca foi raro. Como tampouco era que, sendo como foi unha das mellores tardes de setembro, con calores e unha brisa de vento, o navoeiro fose ocupando a vila. Polo porto é por onde primeiro entra. Non sei os demais, pero cando eu quixen buscar o prato para contribuir cunhas boedas xa o nevoeiro non deixaba ver nada a máis dun metro. Non vin a Gigi nin a Perlita. Supuxen que con aquelas pesas borraxeiras estarían ocupados en que non lle levasen do prato o pouco que terían recadado. Collín a miña banqueta e marchei para casa. Non tardei media hora en oír pasar o camión. Asomeime a ventá, pero o nevoeiro non mo deixou ver. Tampouco había que velos para saber que eran eles. Delatábaos un delicioso cheiro a congro frixido ali por donde ia. Bueno, este é o de Charamuscas, non sei se me dá tempo a ler algo de como a Roda de Muiño, sí, é un dos capítulos que se titula A Carta, e trátase do protagonista da novela, Ulises, con un dos personajes que atopa polo camiño, un dos moitos personaxes, que é un fuxido revolucionario que intenta crear en España unha monarquía, pero de puxa o que máis pague sería o rei, cada 4 anos. E titula esa carta, e di así: Mentres o fuxido falaba, Ulises remexeu dentro do saco e viu que nunha das esquinas había un papel encartado. Meteu a man, colleuno e deulle ao fuxido. Se foi a policía deberon de deixarche a citación ou xustificante do comiso, porque este papel que estaba dentro parece que ten algo escrito, dixo Ulises. Carlos Gustavo colleu a nota que Ulises lle deu e ao desencartar e ler as primeiras palabras, os ollos inundáronselle de auga. Deixou caer o papel e ao pouco el tamén se derrubou. De nada valeu que Ulises intentase levantalo, porque todos os intentos por conseguilo resultaron estériles pola oposición de Carlos Gustavo. Tal era a forza que o poñía para non levantarse que o tivo que deixar ali tirado. Despois comezou a chorar e a laiarse e Ulises intentou tranquilizalo. Pero que lle pasou? Que cousa tan grave pode escribirse con letras nun papel para que un home da súa enteireza moral, un gran loitador, unha boa persona, poida derrubarse nun segundo como lles pasou as murallas de Xericó a escoitar tocar unhas trompetas? Que é o que está escrito nesa funesta misiva e quen é o cruel remitente? Preguntou mentre sentaba ao seu carón. É de Laura. Non sei o que escribío porque non puiden ler máis que as primeiras liñas, dixo con pena o fuxido. Ou pensa que son peixe e pode ler cos ollos cheos de auga de maneira que eu teño os meus. Bastaron unhas poucas letras para saber que son a vítima inocente dun soño roto. E se non me cree, mire e lea en voz alta para que o mundo saiba desta traizón. E doulle papel. O sol xa se tiña escondido tras do mar, pero aínda había luz suficiente para que Ulises puidese ler aquela mensaxe que Laura lle escribía. Aclarou a voz e comenzou a ler en voz alta. Querido Carlos, dixo. Lea ben, cortou no Carlos. Non pon iso. A palabra querido está arriscada. Lea ben ou senón non lea. E chámame Carlos.
É a primeira vez que me chama Carlos. Sempre me chamou Gus. E suspirou. Se empeza así, xa non sei o que virá de seguido. Siga lendo e así saberemos ata onde chega esta infamia, dixo, e Ulises retomou o texto, corrixindo o riscado. Carlos, 2 puntos. Espero que o recibo desta carta esteas ben de saúde, quedando eu ben G.A.D. Pola presente, comunícoche que xa non te quero. Nese momento, Carlos Gustavo empezouse a laiar e unhas vaguas baixáronlle polo nariz, pero Ulises continuou lendo. En realidade, penso que nunca te quixen. Tamén é certo que da mesma maneira que non te quixen ben, tampouco che quixen nin che quero mal. E prova disto é que non trouxen a gasolina para non darche a oportunidade de botar-te ao mar a navegar cunha rozadora como motor propulsor. Como sei que non sabes vogar, quedo máis tranquila. Non penses que é porque quero que volvas. Nada máis lonxe da realidade. Non me busques porque non me vas a topar. Nin volvas a casa. A casa vendina co poder que me deches antes de abandonarme e co que me deron por ela, penso manter distancia suficiente para que non saibes de min nin do meu paradoiro nunca máis. Nesta parte da carta, os berros desesperados do fuxido escoitábanse na volta d'1 quilómetro. Pero Ulises continuou lendo. Íache deixar o queixo e o marmelo. Pero pensei no ben e preferín comelo eu. Será o máis doce que leve de ti, porque o trato que me deches toda a vida foi o trato que lle das ao toxo. Escoitaches a miña opinión algunha vez? Non. Preguntáchesme se eu era monárquica? Non. Pois vala saber. Cago polos reis todos do mundo e non cago na bella raíña porque é femia, senón cagábame igual. Eu son anarquista. E en tal escoitar, o fuxillo tirouse ao chan e comezou a arrincar o pelo da cabeza. Ao recordar as amenazas de Carlos Gustavo sobre a súa propia vida, se Laura fose anarquista, retirou a máquina do lombo, a garrafa coa gasolina que lle quedaba e agarrou o fuxido polas covas dos brazos para sentarlo e darlle ánimos. Ser anarquista tampouco é tan malo, dixo con indiferenza. Non queren rei, pero tampouco queren república. E se non queren república, en parte pensan como a ti. E continuou lendo. Se te esmerases en loitar polo que valla a pena a metade do que loitas pola monarquía, seguro que comías queixo con marmelo todos os días, pero non hai peor cego ca o que non quere ver. Ou non ves que iso só te interesa a ti? Para quen queres deixar un mundo mellor? Para os teus fillos? Para iso primeiro hai que ter fillos, cousa que ti non cumpres. Para ter fillos non basta con deitarse cunha muller na mesma cama. Que eu saiba, os ronquidos non empreñan. Ao escoitar isto, o fuxido levantouse alporizado e berrou: «Maldita embusteira! Eu non ronco! Ela sí que roncaba!» E volveuse a sentar abatido. «E non digas que non roncas e que son eu a que o fago porque xa te coñezo», continuou lendo Ulises. «Di o que queiras, que non che vou levar a contraria. Faite idea de que xa non estou nin estarei a que, se queres seguir pensando cousas que non son, como que és científico porque posúe ese corné de manipulador de alimentos, ou que vas ir para o ceo por ser casto, ala ti. Outra cousa che vou dicir. Corta as uñas dos pés. Deitarse contigo era como deitarse cun cóndor. Xa lle gustaría ás águias estar tan armadas como estás ti. Como sei que non tes martelo e cincel, recoméndoche que lle deas un repaso coa máquina de rozar, pero anda con ollo de non vellar o disco cos sachos que tes no remate dos dedos. Non penses que son cruel dicíndoche o que che digo. Se soubese certamente que te torabas e prendías lume como acostumas a ameazar co que che levo dito, ten seguro que o facía de bo gusto. Pero sei que iso non vai pasar porque quen non ten valor para cortar as uñas dos pés, menos o ten para alañar o pescozo. Nese momento o fuxido desesperado comenzou a darse golpes na cachola e falou entre laios. Se todo fixen por ela, desde que a coñecín desvivíme por facer o que ela quería. Xudas era un santo ao lado dela, comenzou a chorar de novo, e Ulises continuou lendo. Vouche dar un consello.
mira máis por ti e menos polo mundo. Aprende a facer as cousas porque queres facelas, non para ter contentos os outros. Eu nunca che pedín nada, pero sempre te empeñaches en que a min me gustaba o que ti creías que a min me gustaba e nunca tiveches o pequeno detalle de preguntarme, nin de escoitarme cando eu che dicía que nada do que querías que me gustaba. Cego e xordo. Mudo non, porque para dicir parvadas eras o mellor. Pero levar a medalla de ouro por parvo non é mérito ningún, por moito ouro que leva a medalla. Por se te esqueciches do que che escribí máis arriba, repítoche que non me busques. Eu si que vou facer o que a mí me gusta e vai ser na compaña de quen me escoitou todo este tempo. Certo que, por ser veciños, foi a través das paredes que temos na casa, pero nunca perdeu detalle do que a mí me pasaba, me gustaba. Ao escoitar esta parte da carta, o fuxido levantouse de onde estaba e tirouse no medio do toxo bravo que estaba sen cortar. «Maldita traidora!», berrou desde o medio dos toxos. «Vaise con Xervasio, o meu amigo Xervasio, só porque ten uniforme, é máis alto, máis guapo e máis forte que a min. Pois ese zosca a muller, que tamén eu os escoitaba a eles». Volveu a laiarse sen que Ulises soubese se o facía polas picadas no corpo ou na alma. «Voume con Mariña, a muller do criminal Xervasio», seguiu lendo. «Ese ten para unha boa temporada na sombra, e, como sei o bo amigo que era teu, sei, porque tamén sei o que para ti son os amigos, que se está esperando que o visites para levarlle sequera un paquete de tabaco, vai aviado. Ti só tes amigos se podes sacar algo deles. Se tes que dar, xa os convertes en enemigos. Vaite onde pases desapercibidos, pero sen traballar gratis para Fenosa, que deses seguro que non levas nada. Se de verdade queres darlle algo bo ao mundo, transfórmate nunha boa persona e faite feminista. Sei que pedirche iso é pouco menos que pedir que polo mar anden as lebres. Para ti é un paradoxo. Pois deberías de saber que todas as persoas temos os mesmos dereitos, sexamos brancos ou negros, homes ou mulleres, e ricos ou pobres. Para estar contra a escravitude non fai falla ser que sexas branco, non fai falla ser escravo. Para loitar contra a injusticia só se necesita ser xusto, sexas branco ou negro, home ou muller, e rico ou pobre. Pero dicirche iso a ti é malgastar tinta. Adeus. Postdata. Sei de sobra que ti sempre dis que adeus se lle di aos mortos, pero aínda que desta hora alentes, eu non atopei outra palabra máis axeitada. E despois de rematar de ler a carta, Ulises calou a boca. No ceo xa chamusqueaban as primeiras estrelas, e contra o oeste, no medio do mar, o firmamento aínda aguantaba algo na luz. No porto da vila, que estaba aos seus pés, atracaban 2 barcos para descargar a pesca dese día. Desde aquel outeiro, a parte dos choros do fuxido, escoitábase o roncar do mar, o son dos motores dos barcos e, cada media hora, o son da mesma campá eléctrica que se escoita por toda Galiza. Vendo que aquel triste home non abandonaba o tobo dos tochos no que estaba chorando, imaginou que xa non querería cear polo desgusto, e por non importunarlo naqueles amargos momentos, Ulises volvou a guardar as lentellas e confiou en que os choros causasen o mesmo efecto que nas criaturas e que Carlos Gustavo, esgotado, adormecese por fin. Cando na vila volveu a tocar a campá, ali en riba non se escoitaba máis que o roncar dos 3 competindo esa noite co mesmo océano. E hasta aquí chegou a miña lectura da miña obra.